Compostos non metal. Empregaremos a nomenclatura de composición usando prefixos multiplicadores, que xa vimos nos óxidos de non metais. Sempre que non teñamos metais, utilizaremos esta nomenclatura. Vexamos algún exemplo. PCl3. Imos ter dous non metais. O non metal que este máis á dereita será máis electronegativo que o que escribamos á esquerda. E ese non metal, o nome o escribiremos terminado en uro. Recorda que a terminación uro indicaba números de oxidación negativos. Por tanto, neste caso será cloruro de fósforo. Como temos 3 cloros, pois será tricloruro de fósforo. Outro exemplo. BrF5. O non metal que se escribe á dereita, sempre terminado en uro. Pentafluoruro de bromo. E por último, Si3N4. No metal que se escribe á dereita, terminado en uro, de nitróxeno, tetranitruro de trisilicio. Lembra que en este caso nos olvidamos dos números de oxidación, só leeremos o composto ao revés. Si nos dan os nomes, como escribimos a fórmula? Por exemplo, pentasulfuro de dinitróxeno. Escribimos tamén a fórmula ao revés. Pentasulfuro do azufre de dinitróxeno, N2S5. Pentacloruro de fósforo. Escribimos o composto ao revés. Pentacloruro de fósforo. E por último, triselenuro de diarsénico. Triselenuro de diarsénico.